Benvidos ao noso programa especial de Entroido con Leo, Laura, Fernando, Manuel, Lois, Carlos e no apartado técnico eu, Martín. Ola, eu son Leo e os direi que o Cineclube da Arousa vai proxectar unha película o xoves 20 ás 8, chamada Fallen Lis. Ola, eu son Laura e hoxe vou contarvos que será a sexta ocasión na que se retira lixo dos fondos do Areoso. Fai tan só unha semana o programa Plancton retirou 10 toneladas de lixo de 2 praias. Ola, eu son Fernando e quería vos contar que a illa propón colocar pilotes de madeira para frear a erosión do mar no furado. O alcalde, Luís Arosa, espera poder facelo mediante unha subvención da Xunta de Galicia orientada á prevención de riscos asociados ao cambio climático en espacios urbanos e periurbanos. Trátase dun proxecto do Piñeiral do Furado, na zona do Cabodeiro, mediante a creación dunha pantalla protectora con pilotes de madeira de entre 25 e 30 centímetros de diámetro. O presuposto será de obra e de 73.600 euros. Ola, eu son Lois e quere dicir que o IES da illa continúa inmerso na celebración do 25 aniversario. Na celebración estará exalumnados do ano 1977 hasta 2007. Sabíades que o ano... As portas do IES abríronse no curso 1999-2000. Ata o próximo 17 de marzo, os antigos exalumnados poderán mandar todo tipo de propostas e material especialmente fotográfico e da época na que cursaron os estudos. Ola, eu son Carlos e os vou a contar que a comarca do Salnés ven de recibir o premio Travel Wow ao mellor destino Pet Friendly 2024, un galardón que sinala desde a Mancomunidade do Salnés o firme compromiso dun territorio co turismo responsable e coa integración das mascotas na experiencia turística que nela se promove. O presidente de Supramunicipal, David Costra, valora onte a concesión do galardón. Este premio es una muestra de que estamos haciendo un buen trabajo y apostamos por un turismo que valora la integración de las mascotas. Ola, eu son Manuel e vouves a falar da noticia máis importante da semana. A illa repartirá 3.000 euros entre as comparsas. O Concello da Illa sigue con Troido, xa que o desfile das carrozas quedou aprazado para o sábado. Mañán, a Administración Municipal dá 3.000 euros para repartir entre as comparsas participantes. As comparsas aspirantes saíron a cantar un día no Entroido. Actuaron no Auditorio Municipal. Recibirán unha axuda de ata 400 euros unha das comparsas da illa e ata 150 unha de fora. O Entroido da illa contou con actividades desde o 28 ata o 15 de marzo. Nesa actividade tivo moito que ver ca Asociación Festas Culturais que impulsou o Entroido este ano cos disfraces de temática medieval. Esperamos que vos gustara este especial. Hasta a próxima!